primeiro B de Chanceliños. Hoy vamos a presentar a Chus Lago del Día de la Mujer. Para comenzar, vamos a falar de súa biografía. Sabedes o que es? Sí! É a vida de unha persoa contada por nós. Rei é coñecida como Chus Lago e naceu en Vigo o mes de decembro, alpinista e escritora galega. Que subeu a montaña Everest sin oxígeno oficial. Perdón por o error de antes, era artificial. Aos 11 anos xa quiso co seu pai ir ás montañas. Un día foi ás montañas ella soliña e foi ao Himalaya. Que fermoso é o Himalaya. Enzo, que tal aí arriba? Compañeiros, estoy escalando montaña Everest. Hace un pouco de frío, pero ben. 26 de maio de 1999, como dixo Martín, foi a primeira galega en subir a montaña Everest sin oxígeno artificial. A terceira do mundo. Soa con axuda dun escalador tibetano. Pos o título Leopardo 2 das neves. A enseñar uns traballiños que fixemos en clase. Como podedes observar, esta é Chus Lago escalando o Everest. Bueno, e aquí tenemos unos traballiños que hicimos en a clase. Estos son unos traballiños que hicimos en a clase con unha amiga e en primeiro B estamos moi felices de hacer este vídeo. Seguimos ca seu biografía. No ano 2006 quiso cruzar Groenlandia a pé ou esquiando. Non pudo por problemas técnicos. Podedes ver o país detrás nosa. No ano 2008 quiso cruzar o Polo Sur. Soa durante 2 meses. Seguimos investigando con la montaña Everest. Está más lejos entre China y India. No Nepal, 848 metros, 8.848. Hola compañeros, gracias por conectar con Planetario. Os vamos a enseñar dónde está a montaña Everest. Azul é o Nepal. Hasta otra conexión. ¿Quieres conocer
un poquinho máis de chuslago, teñen 2 libros, Everest fora da Terra, 2, unha muller na cima. Vamos a falaros de cousas interesantes do Everest. Formouse hai 50 millóns de anos. Subir é moi difícil e hai que practicar. Si llegas a montaña Everest hay una conexión de internet que puedes hablar con tus amigos por WhatsApp y normalmente lleva 3 días bajar a montaña Everest, pero hay 2 señores que bajaron por parapente en 42 minutos. Aparte de ser la montaña más alta del mundo, es la montaña más sucia del planeta. Los escaladores dejaron más de 50 toneladas de basura. También se celebró una boda en la cima del Everest de 2 habitantes de Nepal. ¡Moitas